A parte das obras urbanas, nas vindeiras semanas volverán as máquinas ao rural de Carballedo para levar a cabo traballos situados no Plan Marco da Xunta de Galicia, no que tamén achega unha parte o Concello. Na mellora de camiños que están agora contratados, pero empezaremos próximamente a execución das mesmas, que é un camiño que vamos a facer aí no pobo de Pila, que é moi importante para comunicar pois povos e sobre todo para mellorar o acceso a fincas, o acceso para que as explotacións gandeiras que hai na zona teñan acceso ás súas fincas e así ser máis fácil o desenrolo desa actividade. Vamos a facer outro na Corbeira, outro en San Salvador, en fin, vamos a facer obras que superan os 70.000 euros, que de alguma maneira son boas e son demandadas polos veciños, que obra unha máis que vai axudando pouco a pouco a mellorar.